Este ano houve un nivel moi bo. Eu creo que ano a ano o nivel do premio cada vez é mellor, é dicir, é un feito que realmente podemos constatar, aínda que evidentemente sempre hai anos mellores e anos peores, pero notase que o premio vai ascendendo en calidade, que é un premio tan asentado que é un reclamo para os autores, e iso está facendo que teña un poder de convocatoria moi importante. Este ano foron 45 orixinais presentados, un número moi significativo para nós. Eu resaltaría sobre todo a importante calidade dos finalistas, é dicir, calquera dos finalistas puderon ter sido premio. A novela premiada é unha novela especialmente fermosa, unha novela reveladora, unha novela bonita, que está escrita cunha pulsión gigantesca, desde un exercicio de estilo absoluto, é dicir, desde o dominio dunha persoa que é capaz de doblegar a lingua e de sometela á súa vontade para contarnos unha historia fermosa, unha historia que engancha, unha historia que nos arrastra desde a primeira páxina, e desde unha época histórica, os primeiros días do 36, antes de que comezase a guerra, para arrastrarnos a diversos escenarios, desde Barcelona e desde antes, inicialmente en Galicia, Barcelona, e o exilio, que é, digamos, o gran tema da novela. O gran tema da novela de Rosaneiros é o exilio primeiro en circunstancias penosas que sufriron os fuxidos da guerra do 36 en Francia, logo a viaxe, conta a novela a viaxe no simbólico barco Ipanema, no que tamén viaxaba Carmen Muñoz, a viúva de Dieste, e que entabla unha relación de amizade moi fermosa coa protagonista, Inverno, que ademais tamén ten un nome fermoso, para desembarcar en México e xa de forma definitiva en Cuba, onde se desenvolve a maior parte da acción. É dicir, é unha novela moi cubana, profundamente cubana, que enlaza coa tradición galega, coa nosa tradición histórica, coa nosa tradición literaria, ten muitísimos referentes á tradición literaria, que enlaza tamén coa emigración, e que ademais fai un percorrido polas digamos, revolucións máis significativas do século XX, é dicir, a Guerra Civil Española, a Segunda Guerra Mundial, a Revolución Castrista, e en ese sentido unha novela que persigue tamén a defensa duns ideais, e duns valores, que defende a protagonista, que defende o pai da protagonista, a quen a protagonista sigue, para construir un personaxe sobre todo entrañable, que é ese personaxe de Inverno que desde os 13 anos ata que ten 40 e moitos nos acompaña ao longo dun periplo vital intensísimo, que evidentemente a lingua converteuse, digamos, na causa da sesión de hoxe, desta edición do Premio Xerais, desta cerimonia, precisamente abocados polas circunstancias que vivimos, que son as circunstancias realmente difíciles para a lingua galega, porque hai unha persecución institucional que ninguén de nós quere ver cara a lingua galega, e polo tanto as persoas que amamos e defendemos a lingua galega como unha riqueza e como algo que forma parte da nosa identidade, do noso patrimonio de forma irrenunciable, non podemos quedar impasibles, e polo tanto queremos tamén posicionarnos contra aqueles que están contra o galego, é dicir, os que están contra o galego deben rendir contas diante de toda a cidadanía e explicar por que están contra o galego, e iso que lles pedimos que fagan, é dicir, por que queren aniquilar unha cultura.